Encontrámonos en Mondoñedo, cidade que durante 5 días celebra as feiras e festas de San Lucas, que despois de 858 anos de celebración presumen de ser as máis antigas de Galicia e unha das máis antigas de Europa. A continuación, imos a entrevistar a Miguel García, un dos membros da Comisión de Festas da San Lucas 2014. Como facedes para recaudar tanto diñeiro para traer tan boas orquestas e actuacións? A San Lucas compónse a recaudación de postos que tes por todas as calles e despois aportacións de particulares e negocios. Moi ben, por que estas festas atraen a tanta xente? Porque teñen a fama desde fai moito tempo, son as máis antigas de Galicia. O 18 de outubro todo o mundo sabe que Mondoñedo celebra o seu día grande, entonces a fama xa está creada, o único que ten que facer é mantela. Por último, que sentides ao formar parte da organización da feira máis antiga de Galicia? Unha gran responsabilidade, moitísimo traballo, pero, hai un dito que dice que sana con gusto non pica, entonces, inténtalo facer o máximo posible. Nos levamos 3 anos, intentamos ir facendo un cartel para todos os públicos e que todos, se vayan un pouco satisfeitos de 5 días de festa. Nestas feiras podemos atopar todo tipo de produtos tradicionais, como o polvo, un elemento imprescindible en calquera feira galega. Arredor de 10 casetas de polvo montan as súas carpas no campo da festa e nas rúas da cidade, para que todos os veciños disfruten deste gran produto. Pero ademais do polvo, tamén podemos atopar churrasco á prancha, servido xunto co polvo nas pulperías, chourizo galego, que se vende nos postos polas rúas, pan de millo e empanadas, típicas de Galicia que se cocen en todas as panaderías de Mondoñedo, ou rosquillas de todo tipo, produto que nas San Lucas nunca falla. E agora é o momento dos cabalos, o elemento máis importante da feira de San Lucas. No primeiro día de celebración, máis de 300 cabalos baixan dende os diferentes montes onde se atopan todo o ano ata a praza da Catedral, aonde vai a xente do pobo para velos chegar, e onde este ano se instalou unha pantalla xigante para ver a baixada. Dende a praza da Catedral, os cabalos, xa todos xuntos, recorren as rúas da cidade ata chegar ao campo dos Paxariños, lugar onde se atopan ata o último día. E por fin, chegamos ao día máis importante de San Lucas, o día da feira cabalar. Cando máis de 200 cabalos de todo tipo, dende os máis grandes ata os máis pequenos, os ponis, se xuntan no campo dos Paxariños, que é a praza onde todos os amantes dos cabalos se achegan para observalos, ou incluso para vendelos, xa que este é un dos motivos desta feira. Pero ademais dos cabalos, no campo dos Paxariños hai distintas exposicións. Unha delas é de maquinaria agrícola, principalmente de tractores, aínda que tamén hai distintos tipos de máquinas para traballar as terras, todos á venda. No mesmo lugar, xunto coa maquinaria agrícola, podemos atopar tamén exposto e á venda material ecuestre, como salas de montar, esporas ou moitos outros obxetos. Outra parte imprescindible das San Lucas son os reis, as raíñas e as damas das festas, chamados sanluqueiros e sanluqueiras. Levan vestido o traxe típico galego, e ao día da feira son eles os encargados de entregar os premios da feira cabalar, coa axuda dos membros da Comisión de Festas. E como se eso non fose pouco, o gran monologuista David Zamor está no auditorio para todos nós. O cantante do momento, Pablo López, ven acompañado do seu piano para presentarnos o seu disco, ou incluso Kepa Junquera, que ven a Mondoñedo para finalizar a súa xira. As San Lucas deste ano veñen cargadas de maxia e talento, como non podía ser mellor.